Todo o mundo quere ser galego e non faltan os motivos. Somos o país da muralla de Lugo e da Torre de Hércules, das Centolas e do Lacón con grelos, de Rosalía e Castelao, das Illas Cíes e do Río Miño. Cun país como este, quen non quere ser galego? E os que xa o son buscan perfeccionarse. Pero onde conseguir o título de galego diplomado? Agora é fácil con Collidos nas Patacas. Collidos nas Patacas é un curso nada acelerado para ser galego ou galega sen esforzo. Hoxe en Collidos nas Patacas aprenderemos a facer viño. Veremos como cultivamos e facemos os galegos esta bebida, como a conservamos e como a degustamos. E continuamos cun dos compañeiros dos galegos por excelencia, o cabalo. Atentos todos, comeza Collidos nas Patacas, o noso curso práctico e nada acelerado para ser galego titulado. Paco, e teremos que ir mirando os temas para as leccións desta semana. Certo, abriche o correo para ver o que nos preguntan. Non xo miro aquí a ver como solucionamos. Oi, probaches este viño? Está boísimo. Non? Pois sí que está bo, baixa ben. E ademais, con este xamonciño, sabes que che digo que xa sei que tema vou facer esta semana. Atentos todos, porque comeza a nosa lección sobre o viño en Collidos nas Patacas. Lección primeira, a facer viño. Todo apunta a que foron os romanos os que comezaron a facer viño en Galicia. A calidade das nosas terras e o noso particular clima son os condicionantes perfectos para que o viño se nos dea tan ben e sexa tan rico. Mais adiante, os monxes estenderon o cultivo da vide e a elaboración do viño por todo o país. Hoxe en día, a industria do viño galego move alrededor de 150 millóns de euros ao ano e recóllense 63 millóns de kilos de uva. É unha das principais industrias do país. Para facer viño necesitamos viñas e tamén un experto, porque o viño non se fai só. Así que viñemos a Chantada a visitar o meu amigo Aarón, un mestre da viticultura. Hola, que tal, Aarón? Preparado para vendima? Eu sí, preparado para vendima sempre, claro. Aarón Rei, enólogo collido nas Patacas. Naceu na Ribeira Sacra e, como adoita dicir, criouse entre cepas. Fixo do viño o seu medio de vida e dirixe unha adega con moito prestixio. O dito aspirantes a traballar para recoller a uva nun dos concellos máis característicos da Ribeira Sacra, o Sabiñao, a beira do río Miño, e polo que parece unha das zonas máis duras para vendimar. A ver como se nos dá. Bueno, Paco, xa chegamos ao destino. E o noso destino son as viñas de Aarón, onde espero que non esteamos nós sós para recoller as uvas, porque o noso amigo ten aquí unhas poucas hectáreas. Vamos para arriba. Que tedes uns camiñiños para chegar ás viñas que, Non te queixes que isto é o mellor que hai. se logo o viño está mellor, valerá a pena, entón. Merece a pena. Mira, podemos empezar por aquí xa. Por Temos esta aquí- cepa, por exemplo. Temos aquí unha boa de vendimar. Ah, Mira. está ben. Mira, podes... É moi fácil, O único que tedes que facer é quitar o que máis te estorba, que son as follas. As follas podes Sí, quitar sen medo? Sí, sen medo, non Porque pasa non nada. quero estragar xa viña, Nada, ti sen medo. Colles a tisoira, sabes, cortamos aquí, máis ou Ben. menos, ves que estes aniño, sabes, e nada, a caixa. Ese está perfecto, non? Como bota a caixa que non chego. Para adentro. Colles a- Deixolle moito rabo, pouco rabo. Bueno, pouquiño rabo, non pasaría nada porque logo chegar a bodega, eso vais a separar, solo imos aproveitar o que o va. Para dentro, Para entonces. dentro da caixa. Para dentro da caixa, así están entón, che. ben doado. Hai que ter ganas e iniciativa. Hai que ter ganas, iniciativa e equilibrio, porque ven timar aquí... Si, hai que ter un sen pouquiño de caer o cuidado. río... A ver, outro. Moi ben.
Con razón lle chaman a esta vendima a vendima heroica, polas características do terreo, que non nos poñen nada doado. A Ribeira Sacra é un dos enclaves nos que podemos definir a viticultura como heroica. O de heroica ven polas condicións do terreo, que complican especialmente o traballo coas cepas, e que fai que os viticultores e os bodegueiros desafíen a vertixe dende os socalcos. Os viñedos en terrazas ou socalcos xeran espazos que impiden a mecanización, a excepción de carrís puntuais nalgunhas viñas para trasladar as caixas da vendima. Así que case todo o traballo realízase coas mans e o lombo, un traballo heroico. Ten bo aspecto esta uva, vale para comer, verdad? Vale para comer perfectamente, sen medo. Que gustaría comendo máis uvas que botaría pro caixón. Se tivera que estar na vendimia, parece a min, Comemos moitas na período de vendimia, comemos moitas para aquí. Están ricas, están doces, eh? Sí, é fundamental probalas, sobre todo, sabes, porque, mira, se podemos, abrimos, a pepita xa nos pode dar un óptimo de maduración. Se está tostadiña, sabes, estado, vamos a ver, sabes, además separado. A pepita vai tamén para dentro da presa, faise viño con todo. Vai todo. No proceso de elaboración, imos separar o que é o vago do raspón, do pau, que lle chaman aquí. Do verde. Do verde, sí, do verde, sabes. Entón, irá o que é o vago enteiro, que é a súa pepita. Porque o viño faise só con uva. É fundamental. Evidentemente, o viño ten que facerse con uva, ainda que hai moitos alquimistas por aí, pero o viño, o primordial, sobre todo, é ter unha boa materia prima, eso é fundamental. E a variedade mencía, que por excelencia aquí en Ribeira Sacra, é moi óptima para facer non só viños xóvenes, senón tamén viños de barrica, que lle chaman aquí, ou crianza. Este acio que teño na man é de mencía. De mencía, sí, unha variedade de uva. Unha variedade de uva que é a máis común aquí na Ribeira Sacra. E como distingo a uva mencía doutra uva que poida ser tinta ou que poida ser parecida? Porque do branco está moi claro. Do branco é moi claro, sí, principalmente polo color, evidentemente, pero despois tamén está o que a folla. Procuramos aproveitar a mencía que estuvo aquí na decembre de fai 50 anos. Para que o viño sexa o que foi sempre na Ribeira Sacra. Sí. Para elaborar os distintos viños que se fan en Galicia, contamos con diversos tipos de uva aspirantes. Dentro da tinta temos a mencía, a máis empregada nos Valdeorras, Monterrei e Ribeira Sacra, pero tamén se utilizan outras variedades, como o merenzao ou o brancellao. Nas Rías Baixas, a uva preferente é o caíño e a sousón no ribeiro. E para dar maior gradación temos a garnacha tintureira. Pero atentos pupilos, queda a uva branca. Na denominación de orixe do ribeiro, a treixadura é a raíña do viñedo, seguida da torrontés. Nas Rías Baixas, a uva característica é a albariño. O godello é a variedade principal na zona de Valdeorras, pero presente tamén nos demais viños galegos. E por último temos a uva loureira, unha branca potente en aroma e que podemos atopar nas 5 denominacións de orixe. Cando compramos un viñedo ou arrendamos un viñedo, sempre aproveitamos a que é a cepa bella. Nunca arrancamos esa cepa bella, sempre a que temos. Por qué? Porque a variedade, en principio, aquí ten un grau bastante pequeno, e nós o que queremos ahora elaborar un viño de calidade, evidentemente, din por aí que é grande hermosa para viño pouca cousa. É dicir que as cepas bellas dan unhas uvas máis pequenas que neste caso son mellores para a elaboración do viño. Temos que ir arreando un pouquiño porque a xente xa se nos escapou. É que eu me paro aquí a comer uvas, enredo. En fin, alumnos, se vimos a vendima, hai que dobrar o lombo e traballar. Vamos a dar, Llarón. Branco, tinto ou rosado, o viño galego é de excelente calidade. Non en balde temos ata 5 denominacións de orixe recoñecidas. E na rúa saberán nos dicir cales son. Hai moitas. Rías Baixas. O do Ribeiro. Bueno, Rías Baixas, Ribeiro, Ribeira Sacra... Pero da Ribeira Sacra non é Ribeiro. A ver. Ribeira Sacra do Mencía ese, non? Y Rías Sacras tamén me suena, vamos. Cal dixeches ti? O da Ribeira Sacra, o Albariño, o Ribeiro, os tres, e falta un. Monterrei. Será Monterrei. Pero Monterrei é
Desde Berín, la bodega. Monterrey. Pode ser. Ves? Acertou 4 de 5. Ten que haber outro máis. E non sei agora cal é. Aí o tinto normal de Galicia. No. Igual de Orras. Exacto. O Valde. Eu sabía que estaba contra a provincia de León, que era o do Bierzo. Eu non son de Tinto, son de Albariño, mas de Rioja. E uva mencía para dentro. Vou no tomar con calma que só dobrar o lombo xa custa. Aarón, xa nos explicarás que beneficio dá plantar así na ribeira os viñedos. Merece a pena pola calidad do produto. Digo, merece a pena porque se o plantas así en sucalcos está máis rico o viño. Bueno, influye todo, os socalcos, ao grado de inclinación, o tipo de solo. Como ves, temos aquí un viñedo que está bastante castigado, é todo un forte pendiente, temos que plantar todo orientado sobre as curvas de nivel, onde se pode, claro. Nestes casos, por exemplo, por aquí onde hai moita pedra, pues a veces aproveitamos algún recunchino para poder plantar a cepa aí no medio da... Se eu estou vendo que aproveitades calquera recuncho para plantar unha viña. Hai que plantar todo porque hai que aproveitar ao máximo posible a que é a superficie e despois, nada, as características desta zona que é un solo moi pobre e por o viño é excepcional porque aumenta muitísimo a calidade. É unha viticultura heroica que se chama ahora conhecida mundialmente. O de heroica xa oíra, agora entendo por qué, porque se hai que facer este esforzo para subir aquí... Hai que facer o esforzo, pero como che dixen antes merece moito a pena. Clarísimo, as denominacións de orixe. Aspirantes cun terreo complicado ou non, o viño trouxeron a Galicia os romanos, pero foron os monxes na Idade Media os que perfeccionaron a súa elaboración. O amandi da Ribeira Sacra batalla en antigüidade co ribeiro, e o ribeiro é, xunto co albariño das Rías Baixas, un dos máis populares. A parte destes tres afamados caldos, no interior atopamos tamén os de Valdeorras e Monterrey, dúas zonas con tradición de bons viños. A ver, Paquiño, que xa queda o último esforzo. Xa, ainda te desubas aquí, A ver, veña para arriba. Ides facer moito viño. A ver, xa temos que encaixala aquí ben. Quedou ben encaixada. Perfecto. Imos pechar aquí. Xa está listo para ir para a bodega, non? Pecha aí, pecha arriba. E me decía a Rubén que esta pode tirar. Co remolque cheo, imos camiño da seguinte fase, que é o primeiro que se fai ao chegar á bodega coas uvas acabadas de vendimar. Pesalas... E así tamén sabemos o rendemento que temos o ano. Solo anda alrededor do 0,67%, máis ou menos. 0,67% quere dicir que por cada kilo de uva saen 170 máis ou menos centímetros cúbicos de... Que é menos que unha botella. É bastante menos, bueno, un poquinho menos que unha botella, sí. Entón aquí xa empezamos a procesar, entendo que imos meter a uva nesta máquina, e aquí que vai acontecer? Pois mira, vai pasar que imos separar o que é o vago do cangallo. Ah, ben. Do cangallo. O cangallo é a parte verde do ácido. Entonces esta máquina o que vai facer imos botar a uva aquí, vai pasar por este tambor, neste tambor separará o grao do cangallo e caerá o grao aquí nesta tolva. Esta máquina chamase unha bomba de vendimia, que o único que vai facer é empuxar ese mosto, esa pasta, hacia o depósito onde nos queramos meter a uva. Pois moi atentos pupilos, porque chega un momento importante. Estas uvas, que están riquísimas, imos empezar a transformalas en mosto e despois en viño. Para dentro! O dito aspirantes a traballar. Ese primeiro mosto está en marcha. E pensar que antes se esmagaba cos pés, seguro que algunha vendima se segue a facer así. Pero con isto da máquina, sí que se adianta, A pisa das uvas é unha das imaxes máis atractivas que o mundo do viño nos pode ofrecer. Para sacar o viño antigamente e aínda hoxe nalgunha casa colleiteira, as uvas esmagábanse antes de iniciar a fermentación. A pisa era un xeito de crevar a casca da uva, esmagando este saboroso froito, pero sen esmagallar a semente. Certo que a pisa é un proceso máis longo que se o facemos con maquinaria, pero iso permitía que o futuro viño estivese máis tempo en contacto coas cascas. Estou vendo que a máquina escangalladora fixo efectivamente o seu traballo. Aquí están os raspóns todos dos ácidos, pero as uvas onde foron parar?
Pois as uvas é o que fai a función desta máquina. Están acubando nun depósito que temos está ubicado noutra parte da bodega. E por que non nos amosas? Onde se garda ese primeiro caldo? E vemos ademais como chega o mosto sen filtrar a outra bodega. Aquí dentro é onde vai fermentar o viño. Aí vai o fermentar o viño, sí. O que máis nos interesa é que canto máis podamos extraer desa pel, dese ollejo que falamos alá na viña, esa pel vai nos dar aromas primarios, aromas de varietales da uva, aí tamén está concentrado o que é o color do viño, a súa estrutura. Entón, canto tempo ten que botar aquí dentro fermentando? Pois máis ou menos unha fermentación alcohólica pode durar ao redor dos 7 ou 8 días. Xa escoitastes, pupilos. En menos de 10 días, este mosto xa comezará a ter corpo de viño, con aromas, cor... Aarón, isto xa empeza a olir a viño, eh? E lle falta un pouquiño. Lle falta un pouquiño, non? Falta un pouquiño para que empece a olir a viño. Entre que fermenta, que o sacades da cuba e todo isto, canto teño que esperar para ter nas mans unha botella deste mencía? Non moito, alrededor de 6 meses. Non moito, 6 meses é moitísimo. É un proceso lento, canto máis lento sexa, mellor. Fareche caso, pero sabes que che digo? Que dentro de 6 meses vas meter aquí na porta pedíndoche unha botella deste mencía, eh? Moi ben. Que para iso axudei a facelo. Espérate. Moitas gracias, Aarón. O calendario do viño. Atentos, pupilos, a elaboración do viño ten os seus tempos. As cepas empezan a brotar na primavera e os acios van collendo cor durante o verán. Pasadas as temperaturas máis calorosas do mes de agosto, o froito está no momento idóneo para a colleita. A uva está disposta para a vendima outonal. Nas semanas seguintes, o futuro viño fermenta na barrica e ten todo o inverno por diante para madurar antes de ser embotellado. Imos agora ata o Ribeiro, na zona de Cuñas, un lugar con gran tradición nos nosos viños galegos. Aí espéranos outro mestre da vendima. Alberto, que tal? Moi ben. Alberto Úbeda, adegueiro collido nas patacas. O seu avó comprou unha antiga adega do século XII e puxo a producir de novo. Traballa para manter viva a tradición e perfeccionar os viños que se fixeron de sempre no Ribeiro. Tes aquí este pau na man, imagino que será algunha ferramenta do viño, por esa cor que ten, máis que nada. Sí, pois isto é o que chamamos galla, é unha ferramenta precisamente para traballar co viño tinto en fermentación. Porque isto aquí podemos atopar en calquera casa do Ribeiro. En calquera. Aquí cada veciño fai o seu viño, porque Cuñas é un dos terroirs pois, con máis historia e con máis prestixio no Ribeiro. Te a bodega, non? Sí. Pupilos, está ben para a nosa elección seguir co proceso nas bodegas do Ribeiro. Aquí Alberto xa ten o seu caldo a fermentar. Está empezando a ferver, está empezando a vendima. E agora que o que se fai nesta fase do proceso? Hai algúns depósitos que están empezando a ferver, hai depósitos que están en decantación para desfangado. A mencía que está fervendo, pois o que temos que facer e darlle galla para que extraiga pois todos os aromas, todo o color que está na pel da uva. Un momento, a galla vimos que era ese pau que tiña só chegar, pero vas ter que explicarnos que é iso de darlle galla. Para que serve? A galla a de toda a vida. A galla que non falte, claro. Entón, con isto é co que hai que mover a uva. Exactamente. Un mínimo de 3 veces o día, pero cantas máis veces mellor, porque canto máis tempo este a pel en contacto co mosto, pois máis se vai extraer. Alumnos, moi atentos, chegou a parte práctica. Imoslle dar galla ao viño tinto do Ribeiro. Desprende calor, eh? Claro, debe estar que está fervendo aí. Entre 25 e 30 grados debe estar. Entre 25 e 30 graus, non, notase, meteste aquí e está quentiño. Isto cansa, non chegará así xa. Veña, vamos a deixalo así, eu penso que está. Bo traballo. Cando remata de fermentar, hai que facerlle algo máis. Ainda non, o viño cando termina de ferver está moi revolto, ten que sedimentar, despois temos que trasegalo limpo, e aínda despois, pois o viño ten que facerse, non? Preparámoslo para embotellar, clarificamos, estabilizamos e despois... Tamén embotellades aquí na propia bodega? Claro, embotellamos aquí. Iso sí, despois de filtrar o viño e trasegalo para que vaya aclarando. Un proceso necesario tanto nos tintos como nos brancos. E como o tinto deste ano aínda non está, é a excusa perfecta para probar un branco ben fresquiño.
Despois de tanto vendimar e de tanto traballar no viño, xa tiña eu ganas de probalo. Ribeiro Branco, treixadura é a uva que manda aquí, non? Aquí a que manda é a treixadura, pero bueno, tamén ten toques de albariño, de loureiro, de lado, de... O viño, claro, a xente está olendo todo o tempo porque cada vez que lle botas unha olida, pois aprecias é diferente. novos matices, vai novas cambiando, historias. coa temperatura Pois eu tamén, quero saborear. Saúde. Moi ben. Estamos en Ribadavia para asistir a unha parte importante da nosa lección. O viño galego é bo para beber e bo tamén para cociñar. Ademais, unha copiña de viño sempre entra millor acompañada de algo sólido. Sí, aspirantes, imos comprobar o que lle pode dar un bo viño a unha boa receita. E para iso imos cociñar unha perna de cabrito ao forno con patacas e pemento. E claro, para iso precisamos outro mestre. Patricia Carral, cociñeira collida nas patacas. Traballa nunha casa de turismo rural onde tamén fan viño. Claro, estamos no Ribeiro. Os caldos da terra son un ingrediente imprescindible nas súas receitas. Que ingredientes leva, entón? Cal é este produto do que imos presumir? Pois vamos a ver, realmente cabrito recental e despois vai acompañado con pataca fritida e pemento marrón. Como vas preparar este cabrito, entón? Pois vámoslo facer ao forno o viño blanco Casal de Armán. Ah, viño branco do Ribeiro neste caso, non? Sí. É que adobo este que lle botas, que leva aí? Este adobo faise previamente triturando aceite de oliva virxe, allo, sal e perixel. Poñémolo aquí. Poñémolo aí nunha bandexa. Un chorriño de aceite de oliva. Ese aceite de oliva. Xa está preparado para o forno. Xa está preparado, máis sinxelo. Así simplemente xa vai? Sí. Para o forno? Sí. Pois veña para o forno. Vamos alá. Aquí vai 160 grados, 40 minutos. Así que temos máis de media hora para preparar a guarnición do noso cabrito. A pataca ímola a fritir simplemente, non? Sí, simplemente. E aquí facedes moitos pratos con viño, utilízalo moito na cociña? Pois sí, todos os platos teño como 5 en carta, todos segundos que todos levan o viño. Okay. Non, máis incluso. Máis? Sí. É un ingrediente importante aquí, entón. A miña forma de entender, sí. E que lle dá o viño á cociña? O viño aportalle sabor e untuosidade á comida, corpo tamén, sí. Corpo, sabor. Sí. E vexo que aquí vas traballar hoxe con branco. Sí, para estas carnes así máis brancas e non tan roxas, utilizamos o branco. Mentres preparamos as patacas, contanos, Patricia, en que momento hai que lle botar o viño a este asado? A media cocción. A media cocción? Sí. Porque se lle pode botar ao principio ou ao final... Hai xente que cree que é bo botarlle ao final porque se conserve un pouco máis, pero realmente o viño evapórase, non fai queda parte da salsa, pero que o alcohol evapórase. Se botas ao final, isto non pasa. Neste caso, por exemplo, metimos un cabrito, canto tempo quere o cabrito no forno? 20 minutos, 40 en total. Entonces, os 20 minutos é o momento de botarlle. Os 20 minutos hai que botarlle, entón xa queda pouco para botarlle o viño. Sí. Mira, a ver aí como está. Vamos a ver como está. Eu creo que está ben. Está ben feito. Si xa se dorou, xa é momento. Adiante co viño. Un chorriño así... Un chorro xeitoso, non? Xeitoso, sí. Non é simplemente... É xeneroso, quererás dicir? Pintaza. Veña, atentos, que seguimos coa receita. Aquí, que nos queda? Temos a pataca... Vamos cortar unha tiriña gorda, como facían as nosas abuelas, tipo pemento morrón, este lamullo. Cortámoslo. E agora é cuestión de botar todo a freír. Porque xa as aboas cociñaban con viño tamén. Sí, e facían moi ben. Pois a fritir o pemento e a pataca en aceite ben quentiño, que vai quedar de saboroso coa perna de cabrito o viño... E o pemento tamén. E coas patacas douradiñas, o noso cabrito debe estar case feito. Ui... Boa pinta. Que ben chaira isto! Ai, xa me está tardando a hora de comelo. Así que a empratar, últimos toques. Pouco sal. No. E esa ramiña que é de... Isto é romeu. Aquí este cabrito
fai boa maridanza con branco, con tinto, con calquera viña, non? Con calquera dos dous. Temos o mito de que o tinto para a carne e o branco para o pescado, pero se o branco ten corpo, É un mito. non hai problema. O branco ten corpo e esta carne ten un corpo... Simplemente cortando xa se ve que esta carne está ben tenra, eh? Sí. A ver, a ver. Isto está buísimo, Patricia. Por favor, sí que é verdade que o viño lle dá un toque espectacular. Temos que brindar polo boa que está a comida feita con viño galego. Repaso da lección. O viño faise co zume da uva e a uva nace en acios nas vides. Cando está madura, aí contra finais do verán chega o momento de recollela, a vendima. E despois hai que sacarlle o zume á uva, deixase fermentar e o mosto convértese en viño. Despois dun tempo de repouso xa está listo para beber e cociñar. O viño galego está riquísimo. A ver, amigos, eu teño que marchar, dicirme canta xa razón que vou pagar e... No, de eso nada. Vamos a tomar a penúltima e tal. No, somos de ti nada, mira. Eu teño unhas calderías, non teño moito. Que pago eu. Son escote. Ele é invitado. Ele é da fora. Ele é invitado. Vaite. Xa o vedes, alumnos, sempre que hai varios galegos nunha taberna, acaba dentro unha discusión por ver quen paga. Vou pagar eu. Seguimos encollidos nas patacas. A segunda lección deste curso práctico e nada acelerado para ser galegos en esforzo presentaranos a un dos compañeiros dos galegos dende antigo, o cabalo. Dende antigo, o cabalo tivo unha relación moi estreita cos galegos. No agro, vacas e bois facían o traballo pesado, pero tamén os cabalos, que ademais daban prestixio á casa. Araban os campos, tiraban dos carros e movían cargas pesadas. Cando non había coches, era o animal co que percorríamos grandes distancias. Hoxe en día xa non se empregan tanto pro traballo nin como medio de transporte, porque a maquinaria agrícola está máis extendida e cumpre esas funcións. Pero o cabalo, e en Galicia máis aínda o cabalo de pura raza galega, segue a ser un compañeiro inseparable co que se comparte moito tempo de lecer. Así que, encollidos nas patacas, este elegante animal ben merece unha lección. Lección segunda. O cabalo de pura raza galega. Para coñecérmolo todo sobre o cabalo galego e a relación que mantén co home, visitamos o CREAC, donde nos está esperando Antón, que sabe moitísimo destes animais. Aquí estamos. Como estás? Aquí estamos traballando con esta potra, Mariloli. Antón Vázquez, director técnico de Puraga, collido nas patacas. Este veterinario leva 6 anos dedicado en corpo e alma aos cabalos de pura raza galega. Baixaos do monte cando son crías e establece con eles un primeiro vínculo cabalo-home. Antón, que é isto do CREAC? Bueno, CREAC é o Centro de Referencia de Razas Equinas Autóctonas de Galicia, non? Que é a única raza equina autóctona que hai ahora mismo definida e aprobada polo Ministerio de Agricultura é o cabalo de pura raza galega. É dicir, todos os cabalos que imos ver hoxe aquí son de pura raza galega. Todos os cabalos que imos ver hoxe aquí son de pura raza galega, sí. Mira, agora mesmo que temos aquí a Mariloli, podemos distinguir perfectamente cales son as características da raza. Cascos negros moi resistentes. Esta parte de aquí que é o soltadoiro tamén curto e forte. As articulacións fortes, as pernas rectas, a grupa baixa, non? O pescozo, neste caso está delgadiña, pero o pescozo tamén é forte, a cabeza recta, pero a frente é ancha. De acorde todo o conxunto do cabalo, como ten que ser? Castaña moi oscura como pode ser esta ou negra. Clarísimo, o cabalo galego. Antes de seguir, aspirantes deben quedar ben claras as principais características para recoñecer un cabalo de pura raza galega. A cabeza é recta e proporcionada, coa fronte ancha e as orellas pequenas. O pescozo é forte e de abundantes crinas.
Ten as extremidades finas, curtas e fortes. Os cascos deben ser escuros e resistentes. A cruz dos cadrís baixa. E para rematar, un perfil recto, cola longa e a cor moi escura e sen pintas. Aquí tedes o cabalo galego de pura raza. Sabemos como son e como crían. Bueno, estes potros nacen no tempo dos pollos, nacen todos en primavera, nacen todas as yeguas, pairen casi ao mesmo tempo. Eso é por un mecanismo de defensa, non? É dicir que estes animais nacen totalmente no monte. Exactamente. E unha vez que pasa un período de 6 meses, máis ou menos, veñen pa aquí. Sí, 6 meses porque teñen que destetarse. Teñen que ter un período de lactación mínimo. Chegou o momento de que Mariloli, a última cría que chegou ao centro de recuperación dende o monte, se incorpore a esta manda de cabalos que xa levan un tempo aquí preparándose para unha vida doméstica. Esta adaptación é necesaria, xa que naceron en liberdade. O carácter do cabalo galego ben marcado polas xeracións que leva criándose no monte. É un cabalo con moito instinto, non? E moi jerárquico tamén, non? E a fama que teñen de ser bravos ou ser moi malos, bueno, ven un pouco dado por a imaxe que temos das rapas, non? Pero en general son moito máis mansos do que parecen. Aquí a que se fai nestas parcelas é que eles entendan que achegarse a nós pois é algo positivo para eles, non? É tanto que é positivo. Para comezar, teñen asegurada a comida. E ademais deste pienso, de que outras cosas se alimentan? Hai eles aquí deste toda a pradera. Tensión aumentando. Bueno, ademais deste pienso que lle acabamos de botar, de que outras cosas se alimentan? A ver, este pienso é algo máis ben, é unha gominola, non é do que viven. Eles viven de comer todo o que ves por aquí. E hoxe en día, para que se empregan estes cabalos de pura raza galega? Estamos agora intentando abrir esta línea de traballo de cabalos de deporte, non? Os cabalos que nacen e viven un tempo en liberdade como os que teñen agora nesta finca, hai que desbravalos primeiro para poder facer con eles deporte, actividades con nenos ou pasear. A historia conta que os primeiros cabalos en Galicia estaban en Sabucedo, en Ribadeo ou en Oia aló polo ano 2500 a.C., que foron os celtas os que trouxeron o primeiro exemplar, de cabeza pequena e orellas curtas, grupa forte e pelo vasto de cor escura. Estamos ante a orixe do cabalo de pura raza galega. A pesar de vivir en liberdade na montaña en grupos ou mandas, o cabalo galego foi empregado polo home para montar e para labores no campo. A mecanización da agricultura e o interese por outras razas fixo diminuir o número de exemplares de pura raza galega, quedando ao borde da extinción. É por iso que na década de 1980 diferentes iniciativas céntranse na protección e conservación do cabalo de pura raza galego. A mí non te me reveles, Dalle tempo. Este é o andador, este é para que os cabalos fagan exercicio, non? Non hai que tirarlle demasiado, porque ela ten que aprender a vir a obedecer, sabes? Nunca que veña pola forza. Pero mira que ben ramalea, ves? Cuidado. Pois é a primeira vez, non? É das primeiras veces que... Non, a primeira vez que entra aquí. A primeira vez que entra aquí. Así a nós nos sirve para metela no circuito cos outros poldos que temos, sabes? O andador é unha estrutura metálica deseñada de tal xeito que fai que os cabalos se afagan a camiñar a diferentes ritmos sen alporizarse. Canto tempo lle queda a Mariloli hasta que vai a xogar con nenos? Ano e medio, máis ou menos. Mariloli é moi nova e faltalle un tempo para pasear como os maiores. Nese momento, a vida dun cabalo cambia moito. Perfecto. Poñolle a cena. Para coñecelo todo sobre o mundo dos cabalos, un dos pasos máis importantes son os seus coidados. Por eso estamos neste club hípico onde está Óscar, que é un auténtico experto. Hola, Óscar. Hola, buenos días, María. ¿Qué tal? Moi ben. Óscar de la Torre, xinete collido nas patacas.
Naceu nunha vila vallisoletana rodeado de touros e cabalos. Por amor, estableceuse en Galicia, onde imparte clases de equitación e doma clásica. Óscar, que servicios ofertades aquí neste club hípico? Pues mira, aquí tenemos pupilajes, luego tenemos clases, rutas, y preparamos caballos para competición, desbravamos, un poquito, casi todo lo que se puede hacer en un club hípico. Pupilaxe, que é iso? Pupilaje es por decir así, como un hotel para caballos, ¿no? Aquí dejan los caballos y lo que hacemos es alimentarlos, les limpiamos las camas, les sacamos al prado y básicamente es eso. Pues mira, vamos a empezar por alimentarlos, les haremos las cuadras, limpiaremos la cuadra y luego pues los que tienen que salir al paddock los soltamos al paddock y luego empezaremos a trabajar algún potro, ¿te parece? Mi madría canto traballo, podo te axudar? Hombre, por supuesto. Pues veña. Importante, pupilos, todo cabalo, sexa de pura raza galega ou non, necesita uns coidados mínimos, comezando por unha boa alimentación. E que lle temos que dar de comer, Óscar? Pues mira, vamos a empezar echándoles la herba y luego les echaremos el pienso. Entonces collemos aquí a herba. Sí. Pues tenemos ahora, hay sobre 23 caballos, hay que echar a todos. ¿Tengo que dar a todos? Sí. Vale. Ahora carga a ti, que estás máis afeito. Pongo el carretillo aquí en la puerta para que no se escapen, que si no... Estos están comiendo, hacen 2 comidas al día, ¿vale? A la mañana y luego a la noche. Algunos caballos cuando están en competiciones os les echamos al mediodía también, pero por lo general, mañana y noche. E o galego de pura raza é bo para competir. El caballo gallego también es un buen caballo para el paseo, es un caballo muy resistente, ¿vale? A pesar de que no son caballos muy grandes, son caballos que tienen mucha resistencia. Pues vamos a darles ahora el pienso, ¿vale? Que tenemos que llenar el carretillo y... O pienso que é como un suplemento para a súa alimentación. Sí, el pienso es un suplemento a base de cereales. Esta es una mezcla básica, ¿vale? Lleva avena, cebada, lleva también estos pellets que son alfalfa deshidratada. ¿Canto lle temos que botar a cada cabalo? Pues mira, cada uno tiene un azulejo en la puerta que aparte del nombre pone la medida de pienso que tiene que comer uno de todos. Pon un, entón leva un inteiro. Sí. Este es un caballo un poquito más nervioso, también se usa en clases más específicas y... ¿E por qué se diferencia de un, de medio? Ya te digo, según el trabajo que haga y la constitución del caballo también. Sobre todo en función de cuánto trabaje, ¿vale? Caballos que trabajan más, lógicamente, comen más, desgastan más. Vaya, cómanos, canto máis desgaste e exercicio fagamos, máis precisamos comer. Ata aquí é fácil de lembrar, pero que máis precisan os cabalos? Bueno, este es Jerónimo, el caballo que tiene que echar un vistazo al veterinario. ¿Es que tenemos que sacarlo para afuera? Sí. Así que estaba enfermiño. Sí, ayer anduvo de cólico y, bueno, hoy viene a revisarlo, parece que está bien, pero tiene que echarle un vistazo. Os cabalos son algo delicados, así que a visita do veterinario é necesaria cada certo tempo. Hola, Suso. Buenos días, Suso. Buenos Sí que días. tiñamos. Antes que nada, a Jerónimo. ¿Qué tal estás, Jerónimo? Bueno, ¿Cómo andas? Hoy parece que tiene mejor color. Suso García, veterinario collido nas patacas. Cando era pequeno, a súa máxima ilusión era ter un cabalo. Facendo as prácticas de veterinaria, conectou cunha poldra e a final de curso mercouna. Foi a súa primeira cría de 15. ¿Qué tal pasó a noite a todo esto? Bien, la verdad que hoy ya tiene mejor color. Sí, ¿no? Sí, hoy ya comió algo de Comió herba algo. seca. Vale, estupendo. Eso é fixo heces? Sí, sí. Sí, eso é boa señal. Cando fan heces e comen, o problema xa está solucionado. Bueno, pues vamos a ver logo como está Jerónimo. Normalmente aquí suelen dar un ruido timpánico, así fai ping, ping. Cando si está ben, fai un sonido mate, como pof, pof. Pero bueno, xa se ve que respondeu moi ben, xa está para outra. E sabendo que Jerónimo está ben, como hai que tratar o cabalo cando o sacas? O primeiro quilómetro a paso, o segundo quilómetro a trote, e o terceiro dalle como queiras. É dicir, sin darlle a reventar. A ver, despois, cando chegan, o mellor que lle pode facer é unha ducha de agua fría. E despois, moi importante, vacunalo contra a gripe equina e máis tétanos.
Temos que desparasitalo 2 veces ao ano, en primavera e outoño. Mira, fíjate, ahora estamos en outoño. Aquí hai uns peliños como uns puntiños amarillos. Estes son ovos de unha mosca que despois vai, cando poñen os ovos, despois tamén pican. Entonces o cabalo mórdese. Ao morderse, come os ovos. Os ovos pasan polo trato digestivo, instálanse no estómago. E no estómago dan unhas larvas que son así de grandes, Mi madriña. así de grandes, e ten igual 40, 50, 100, 200 larvas desas. Se non o desparasitamos, pode producir unha úlcera de estómago. Pode estar o cabalo super flaco, porque come, pero ten axudantes que lle axudan a roubar comida. E Suso, como hai que facer para desparasitalo? Pois o que vamos a facer é darlle unha solución oral. Non se poñerá nervioso? Ai, a ver que fai. Ui, que este chico pórtase moi ben. Vamos, como se fora un premio. Sí, señor, moi ben, Jerónimo. Así da gusto, xa estás coma novo. Jerónimo. Bueno, Suso, moitísimas gracias. A vos, Jerónimo. Espero verte... Sí, non por esto. Por otras cosas. Eso, venga. O noso cabalo. Importante se chega o momento no que queredes ter o voso propio cabalo. Antes de escoller definitivamente, deberedes fixarvos en que manteña as orellas frontais cando vos acheguedes a él. Sinal de que o cabalo non está amedrentado. Debedes revisarlle os dentes. Canto máis verticais caian os de arriba sobre os de abaixo, mellor. Se as pernas están rectas e os tendóns fortes, significa que o cabalo non fixo grandes esforzos. E xa por último, mirade ben que teña bo apetito. Esta primeira radiografía é boa para calquera cabalo. Por suposto, tamén para o noso cabalo de pura raza galega. Atentos, aspirantes, sabemos como alimentar un cabalo, os coidados diarios que precisa e como mirar da súa saúde. María, necesitamos saber para a nosa lección como entendernos co noso cabalo. Que é o primeiro que se fai antes de empezar a educación dun cabalo? Bueno, ahora lo que se trata un poco es de acostumbrarle pues, a la presencia del ser humano, que se habitúe un poco a las personas, que vea que no le vamos a hacer nada, y luego empezar a enseñarle las órdenes básicas de que ande, que trote, que galope, que pare. Un caballo para competir se empieza a trabajar a los 3 años y medio, 4, y el máximo... Están al máximo de su potencial más o menos a los 8 años, a partir de 8 o 9 años, ¿vale? ¿Por qué empezaríamos? Vamos a empezar trabajándole un poquito al paso, ¿no? Vamos a hacer que gire alrededor de nosotros y que aprenda a hacer un círculo alrededor de nosotros. Que camine, ¿no? Sí, eso es. Esto sería el paso del caballo, ¿vale? El caballo tiene 3 aires básicos que son paso, trote y galope. La posición que adopta él con el cuello estirado, la actitud tranquila, es un caballo relajado, ¿vale? Vale. Trot, trot. Hai que ir dicíndolle palabras como Sí. estabas falando agora para que... Los caballos se fai. reconocen mucho, más que las palabras, es el tono de voz, ¿vale? Los sonidos un poquito más agudos, lo que hacen es activar el caballo, ¿vale? Si yo le digo trot, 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 el caballo se pone un poquito más activo. Y los sonidos un poquito más graves, lo que hacen es relajarlo. Tro, tro, ¿ves cómo cambia el ritmo? Caramba, sí, sí. Trot, trot. Pois sí que recoñece os diferentes tonos e sons. Paso... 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 Más o menos. Trote... Trote... Vamos a pedirle un poquito de galope ahora, ¿vale? Galop, galop, galop. Esto todo en unha semana, xa te reconoce... Sí, normalmente sí. Tratándolos bien, ellos son animales de manada y les gusta estar en contacto. Entonces, desde el momento que tú los aíslas en una cuadra, ellos, el que esté una persona cerca de ellos o tener contacto con otro ser vivo, es agradable. Si tú los tratas bien, claro, si entras a la cuadra a voces y dando leña, al final prefieren estar solo. Eso. A ver, María, vexo que te animas a probar. Ánimo e lembra, calma e con seguridade. Que faríamos agora? Te vamos a llevar a las duchas
vamos a quitarle el equipo y lo vamos a dar una agüita fresca en las patas para refrescar los tendones, ¿vale? Perfecto. Ya te vas tú con él, ¿no? Sí. Duchalo é un proceso que temos que facer a diario, ¿no? Sí, después de trabajar. Sí. Entra tú delante. Normalmente, después de trabajar, agua fría en las articulaciones, ¿vale? Uy, parece que non lle gusta moito. Todavía no está muy acostumbrada a que le toque el agua en las patas, se tiene que ir habituando, ¿eh? Se nota el agua. O cabalo galego, como moitos outros, críase hoxe para o deporte, deixando de ser un medio de traballo. Por exemplo, na equitación, para paseos, rutas de turismo ecuestre, para probas de salto, para tiro, doma clásica... Son moitos os galegos e os non galegos que se preocupan por compartir momentos de lecer con este compañeiro. Tamén o seu temperamento é moi acertado para diferentes tipos de terapias. Veña, Aínda que a súa recuperación pasa por velos en diferentes casas e centros equinos, o cabalo galego segue a ser presentado nas tradicionais festas populares chamadas curros ou rapas das bestas en diversos puntos de Galicia. Bueno, tú no te vas de aquí sin montarte en uno, ¿no? Bueno, si me axudas... Ben, María, parece que toca paseo a cabalo. Venga, Atrévome. Pues vamos a por él. Veña. Este se queda preparado, ¿no? Sí, este queda para luego. Bueno, pues vamos a preparar un caballo para la ruta. ¿Qué facemos? Poñemos ya silla y listo? Sí, hombre, sí. Lo primero es cepillarlo, limpiarle los cascos, ponerlo guapo y luego ya arriba. Mi madreña, seguimos traballando. Atentos todos, tomade nota para saber con detalle cómo preparar un cabalo para ir de paseo. ¿Pero todos los días se cae pelo o qué? Sí, como a ti. Ellos todos los días hay que ir quitándoles el pelo que está muerto y una vez que hemos pasado bien toda la rasqueta al cuerpo, cogemos la bruza, ¿vale? Sí. Con este le damos en sentido del pelo, ¿vale? En el sentido del nacimiento del pelo. Y le quitamos ya el pelo muerto y el polvillo que pueda tener. Déjame la rasqueta. Esa quedan impolutos. Bueno, luego hay que pasarle las crines, ¿vale? Y con este lo que hacemos es desenredarle la crin, ¿vale? Empezamos siempre un poquito de las puntas hacia arriba para no romperle mucho la crin. No, ben sei, teño experiencia en Pues... eso. E ademais este é de pura raza galega e ten as crinas ben longas. Chámase catoira. Y nos ponemos de lado, por si acaso. Los caballos estos están acostumbrados y no dan... Bueno, no dan coces, son animales y tampoco te puedes fiar 100%. Pero más que nada puedes espantar una mosca o algo y que no te pille detrás. Bueno, faltaría otra cosa más. Limpieza de los cascos. Vale, te explico. Sí. Nos ponemos así en esta posición que estoy yo, le tocas un poco y ya levanta ella. Con el limpiacascos escarbas para dejar libre aquí esta forma de V que se llama ranilla y limpiamos la porquería. El limpiar estos cascos, ¿por qué tan importante? Porque, bueno, el casco al final acumula suciedad de la cuadra y humedad y, bueno, se pudre, no entran bacterias y el casco debe estar sano y limpio siempre. Sí, para arriba. ¡Opa! ¿Vale? Uy, pero aquí este engordó, güey. Ha crecido. Silla puesta. Se estaría. La cabezada. Ponemos el bocado enfrente de los dientes para que ella abra. Y ahora metemos una oreja, la otra oreja. Ya estaría listo, Catoira, para marchar de ruta. Sí, ahora solo te falta el casco. Un casco. Bueno, tengo casco de abondo, pero prefiero un casco. María, chegou o momento. Como montar a cabalo. Ánimo que desta acádalo diploma. Tiene que agarrarse a la crin y la mano derecha un poquito ahí en la silla atrás. Y haz fuerza sobre todo en la mano de la crin, ¿vale? A la de 3, coge impulso, 1, 2 y 3. ¡Yupi! Bien. Sí. Una mano, una rienda a una mano, otra rienda Otra aquí. a otra mano. Vale, de acuerdo. Así, vale. Para girar para la derecha tiramos de la rienda derecha, para girar para la izquierda y para andar 2 patadas de momento. Y para frenar, lo más importante, tiras un poquito de las 2 riendas y echas la espalda hacia atrás, ¿vale? Eu tírame para atrás. Eso. E se non, vou aquí adiante. Eu non... Recta. Recta. Así. Catoira. Ai! Por que fixo isto? Está estornudando. Ah, vale.
como debemos vestirnos para montar a cabalo. Eu creo que principalmente unhas botas. Altas, bota alta. Hombre, desde logo con playeras no, desde logo, e con chaclas menos. Tipo amazona. Pantalón apretado e roupa cómoda. Que nos proteja dos roces coa silla. Na cabeza habría que poñer algo. Casco, gorro. Claro, é evidente, igual que subir en unha bici, non? O cabalo ten que ir cunha silla cómoda. E na silla, que va? Onde poñemos os pés? No, non sei como se chama, nos estribos. Os estribos, sí, é verdad. Ten que levar unhas rendas, un cabezal, ou non sei como se... Unha cabezada se chama aquí no noso país. E despois que teña as ferraduras ben postas para que non sufra. Unha mantiña esta para protexer tamén, non sei como se chama. Un sudadoiro. Levan despois as, non sei como se chaman, unhas ventaniñas e equipa que só miren pa diante. Pois eu montado en caballos sin montura. Carai. Vale? E como é esa sensación? Sensación que me caí, me fui al suelo. Ti tranquila que vas nun bo cabalo de pura raza galega e cun experto. ¡Ánimo! Lo que tienes que intentar es ir relajada para transmitirle calma al caballo y que vaya tranquilo y poco más, dejarte llevar por él, pero tampoco dejarle hacer mucho lo que le dé la gana. Ilo dominando, non? Eso é. Pois a ver se te domino, Catoira. María, algo verde sí que se che ve, pero non te preocupes que todo é falta de práctica. Repaso da lección. Cal é o cabalo propio da nosa terra? Pois o pura raza galego, e chemarrón é máis ben baixo. O cabalo hai que coidalo, darlle ben de comer, que estea cómodo na corte e cepillalo, que quede guapo. Antes de montar hai que ensinalo. E cando temos todo listo xa podemos ir facer unha ruta e dar un paseo. Queridos alumnos, considero que as clases recibidas hoxe son suficientes para acadar o título de galego diplomado. Vémonos pa semana que ven. Ata logo. Vamos, Catoira. Acabar o día cun paseíño. Así non costa traballo sacar o título de galego diplomado. Aspirantes, vémonos pra semana con máis leccións de pura raza galega encollidos nas patacas.